episodio do consultorio de nós. Hoxe, pois nada, como sempre, imos pasar a resolvervos as dúbidas que nos deixastes, por lo tanto, pois nada, imos a ello. Pois actualmente non temos o grupo en ningún dos nosos centros, pero como sempre podedes nos deixar o vosso nome ou o teléfono de contacto por privado, por calquera das nosas redes sociais ou ben chamando a calquera dos nosos centros, e anotaremosnos nunha lista de interesados e no caso de formar grupo avisaremosvos sin compromiso ningún. A raíz desto, pois nada, informarche que ahora mesmo temos unha oferta de prazas que suma un total de 201, que serían da oferta de 2020 a 2021. Pois polo momento non temos ninguna novidade en canto a esta oposición, nin data de examen, nin polo momento tampouco temos convocatoria. Si que temos unha oferta de prazas de 220, que son da oferta de 2021, e agora mesmo temos un grupo activo na Coruña. Vale, por si vos interesara, podedes escribirnos tamén para así remitirvos a info do grupo. Neste caso entendo personalmente que si, cantas máis oposicións te presentes, pois máis opcións terías. Cada oposición conleva un esforzo, pois ben o temario que non é para todos o mesmo, as horas de estudo e demais, entón aí pois dependerá da capacidade de cada un, pero sí que pois nesas que nos citas a parte común é parecida ou moi similar, entón podría reciclar de unha para outra. E como ben dis, pois tamén, nada, das escalas máis altas sí que tes un número maior de temario, pero preséntase moita menos xente, que para as escalas máis básicas, que ao fin e ao cabo teñen un requisito de titulación menor, e se presenta moitísima máis xente, entón, pois non, equilibraríanse aí un pouquiño nese aspecto, ben que nas escalas máis baixas compites contra máis xente, e nas escalas máis altas compites contra menos xente, pero tes unha gran máis cantidade de temario. Pois polo momento para o Sergas non temos ningunha oferta pendente de prazas para esta especialidade. Sí que está pendente de publicarse a OPE de 2022, entón agardaremos a ver si saen prazas. No caso de que salgan prazas, pois nos prepararemos en varios dos nosos centros, varios grupos para preparar esta especialidade. Para as xuntas, o que te poderías presentar co título de técnico en cuidados auxiliares de enfermería sería para auxiliar de clínica, é unha titulación que te habilitaría para poder presentarte. Agora mesmo hai 54 prazas xa convocadas e pecharías o prazo de inscripción o día 4 de maio. Pois para estas especialidades polo momento non temos convocatoria aínda. Si que se prevé en breve, será unha convocatoria de prazas libres como ben anunciou a Xunta recentemente. Entón, igual que saleu anteriormente fai nada, a de auxiliar de clínica, a de auxiliar de cuidador e de subalternos, imaginamos que estas que anunciou a Xunta que sairá tamén en breve a convocatoria destas prazas libres sin concurso. Pois polo momento non hai nada oficial en canto ás máscaras. Eu incluso esta semana o lugar, data e hora de examen de traballo social non fai ninguna referencia ao uso da máscara, polo tanto que entendemos que se aplicará o recentemente publicado Real Decreto 276/2022 que regula o uso da mascarilla en interiores, polo tanto non será obligatorio, pero sí que entendemos que será recomendable ante a gran cantidade de xente que se vai a presentar. Polo tanto, pois nada, agardamos se hai alguna información, publicarémola nas nosas redes sociais, como facemos sempre, e se non, pois nada, como vos digo, será recomendable, pero non obligatoria. Pois, polo momento, non hai ninguna previsión de examen, entón, pois nada, como sempre, calquera cousiña, publicarémola nas nosas redes sociais e polo momento, pois nada, quedaría a agardar a ver se vai sabendo algo. Pois até que chegou o quinto consultorio de nós, agardo que quedaran todas as dúbidas resoltas. De todo xeito, se queredes, tedes algunha dúbida máis, podedes escribirnos nos comentarios ou incluso podedes escribirnos por privado se queredes que ampliemos calquera info da que acabamos de falar agora mesmo. E nada, agardo vervos no seguinte episodio. Un saúdo.